Ola, eu chámome María, eu traballo en temas de estatística, entón o que vou a intentar facer nesta charla é falar de unha nova ferramenta estatística que se chama correlación de distancias, entón vou a tratar de explicar en que consiste e como se implementa en R. Entón, vamos a situarnos nun contexto moi habitual a hora de facer un análise estatística de datos, sí? Que nós temos dúas variables, unha variable X e unha variable Y, e, en xeral, unha cousa que nos pode interesar é estudar como afectan os valores de unha delas aos valores da outra, sí? Modelizar como é a dependencia entre ambas. Un paso previo, sin embargo, que pode resultar interesante é constatar primeiro se, en efecto, están relacionadas ou non. Existen moitos tipos de dependencia que poden existir entre variables, pero co que máis acostumbrados estamos a traballar todos e estamos máis familiarizados é ca correlación lineal, sí? Ca dependencia lineal. Entón, como podemos saber se entre dúas variables hai correlación lineal? Ben, pois, gráficamente, xa, se eu represento un diagrama de dispersión da miña variable X e a miña variable Y e a miña nube de puntos ten un aspecto como este, pois aquí é moi sinxelo ver que sí que hai unha correlación lineal positiva forte, sí, bastante evidente. Se, por exemplo, a miña nube de puntos ten unha pinta como esta, pois podemos decir que se aprecia unha correlación negativa, pois quizáis un pouquiño máis feble que no caso anterior. E, nun caso no que non hai correlación lineal, de feito non hai ningún tipo de relación entre X e Y, a nosa nube de puntos podería ter un aspecto como este, no cal non detectamos pois ningunha tendencia. Ben, que ferramentas estadísticas temos para estudar a correlación lineal? Ben, pois como dixen, é o caso máis estudado e temos ferramentas clásicas. Entón, unha magnitude que podemos empregar é a covarianza entre ambas variables. A covarianza mide o grao de variabilidade conxunta entre X e Y. O problema que ten a covarianza é que o rango de valores que toma depende do rango de valores de X e do rango de valores de Y. Sí, entón, a interpretación do seu valor depende dos nosos datos concretos. Para solucionar este problema e gañar interpretabilidade, o que se fai é reescalar a covarianza tendo en conta a variabilidade intrínseca de X e de Y. E o que obtemos é o coeficiente de correlación de Pearson, que seguramente a todos vos sonará, que data dos anos 1880, e que é unha magnitude adimensional e acotada, que toma valores no intervalo menos 1, 1, máis aínda o seu valor numérico podémolo interpretar como que mide o como de forte é a correlación entre as variables. Así, valerá 0 cando as dúas variables están linealmente incorreladas, é dicir, non hai unha relación lineal entre ambas, e, se, por exemplo, toma un valor pois próximo a 1, interpretaremos que hai unha correlación lineal positiva forte. A parte é invariante ante cambios de localización e escala, e hai un caso que é particularmente interesante, que é o caso no que as nosas variables X e Y proceden dunha normal bivariante. Pois neste caso, non só caracteriza a existencia de relacións lineais, sino que caracteriza a independencia, pero únicamente neste caso concreto. Sí, en xeral, vamos a quedar con que Pearson caracteriza a correlación lineal. Ben, vamos a ver, esta sería a nosa magnitude teórica, e o que vamos a ter que facer na práctica é estimala a partir de observacións das nosas variables, sí? Entón, vamos a estimar a covarianza pola covarianza mostral e as varianzas polas varianzas mostrais, obtendo así a correlación de Pearson empírica. Vamos a ver como funciona sobre os datos, os exemplos presentados ao inicio. Entón, neste caso, no que non hai correlación lineal, pois esperamos que tome un valor próximo a 0, sí? Porque un axuste lineal me describiría moi mal o comportamento dos meus datos. Por exemplo, neste caso, onde xa vemos claramente que un axuste lineal vai a funcionar moi ben, sí, para describirnos a nube de puntos, pois esperamos un valor positivo próximo a 1. E no seguinte caso, pois esperamos un valor negativo, quizáis non tan próximo a menos 1, porque a correlación pois non é tan forte. Ben, a correlación de Pearson, pese a ter moitas virtudes, ten tamén unha serie de limitacións. A primeira delas é que é unha medida que non é robusta. Que significa que non sexa robusta? Significa que é moi sensible ante a presencia de atípicos. Se eu me sitúo no mesmo escenario de antes, de correlación lineal positiva, forte, evidente, e engado únicamente estes dous datos atípicos de aquí, automáticamente a miña correlación de Pearson pasa de valer 0,97 a valer menos de 0,7, únicamente polo efecto desas dúas observacións atípicas. Para solucionar isto, aparecen dúas propostas. Unha é a correlación de Spearman e outra é a correlación de Kendall, que son dous coeficientes de correlación que son máis robustos. E, aparte, permiten caracterizar relacións de dependencia un pouquiño máis xerais. Non nos valen para relacións de dependencia xeral,
pero sí para relacións monótonas. Para obter estas magnitudes en R, pois o comando cor danos a correlación de Pearson, seguro que xa o empregastes algunha vez. Se engadimos o argumento Spearman, pois daríanos a correlación de Spearman, e se engadimos o argumento Kendall, pois daríanos o coeficiente de correlación de Kendall. Ben, volvendo ao caso anterior, pois aquí vemos que, en efecto, os coeficientes de Spearman e Kendall que son máis robustos, non se ven tan alterados pola presencia de atípicos. Ben, a seguinte limitación do coeficiente de correlación de Pearson é, como vos dixen, que non nos sirve para caracterizar relacións de dependencia lineal. Si por exemplo, a miña nube de puntos ten unha pinta como esta, aquí é evidente que existe relación entre ambas variables, si? O sea, aquí hai unha tendencia clara, moi visible. Sin embargo, non é unha relación de tipo lineal. Entón, se eu intento capturar esta relación con un axuste lineal e medila con Pearson, vemos que non funciona, sí? As correlacións de tipo lineal, as dependencia lineal, capturan moi ben, pero outros tipos de dependencia pois non é capaz de captalos. E a terceira limitación que temos é que non é aplicable sobre variables multidimensionais. Sí? Se eu teño, por exemplo, unha variable x con dúas componentes, x1 e x2, este sería o meu diagrama de dispersión en 3D, e ni siquiera son capaz de obter un valor numérico. Sí? Non está pensado para este tipo de variables. Ben, o único que podería facer neste caso de aquí é estudar individualmente o efecto de, a relación entre y e x1 e y e x2. Pero incluso neste caso, isto plantea dous problemas. O primeiro é que se teño moitas covariables, teño que mirar moitos casos, o sea, se teño dúas dimensións, o sea, dúas componentes na x, perfecto, pero se teño 10.000. E outro problema é que, por exemplo, neste caso, hai relación entre y e x1, pero novamente é unha relación que non é lineal. Entón, Pearson, outra vez, non é capaz de captala. Ben, para resolver estas dúas últimas problemas que ten a correlación de Pearson, unha opción é traballar coa correlación de distancias, que é unha nova medida de dependencia. Esta nova medida de dependencia básase na caracterización de independencia, nunha caracterización de independencia un pouquiño máis xeral. Sí? A nivel intuitivo, todo o mundo entende que unha variable x e unha variable y son independentes se o comportamento de unha delas non afecta os valores que toma a outra. Vale, matemáticamente isto podes expresar así. Esta sería a función característica conxunta de x e y, que me describe o comportamento conxunto das miñas dúas variables. E aquí temos o produto de dúas funcións, a función característica de x, que me describe o comportamento de x, e a función característica de y, que me describe o comportamento de y. Entón, unha maneira de saber se hai dependencia e como de forte esa dependencia é ver como de cerca estamos de que se cumpla esta hipótesis de aquí, ¿sí? Medir de alguna maneira como de separadas están estas dúas funcións. Isto medímolo, con unha norma, con unha selección de pesos axeitada, non me vou a meter en esos detalles, pero simplemente quedadevos con eso, que se mide a separación entre estas dúas funcións, entón, no caso de independencia, como temos esta igualdade, pois esta separación, digamos, vai a valer 0, e nos casos de dependencia vai a tomar un valor maior que 0. Ben, con esta idea podemos definir a covarianza de distancias, que sería a raíz cadrada desta magnitude de aquí, ¿sí? Tal cual a idea de medir a separación que comentaba na diapositiva anterior, e a covarianza de distancias presenta un papel análogo ao que era a covarianza no caso de correlación lineal. Correlación lineal tiñamos a covarianza, e para gañar interpretabilidade reescalábamos e obtiñamos Pearson. Vale, pois agora vamos a coller a covarianza de distancias e reescalala para gañar interpretabilidade e obteremos a correlación de distancias, que será a raíz cadrada de esta magnitude de aquí. Esta magnitude pois é adimensional e acotada, eso teno en común con Pearson, solo que agora toma valores no intervalo 0,1 e non negativo. Valores próximos a 0 pois indicarán independencia e valores próximos a 1 unha dependencia forte. Como decía, caracteriza independencia xeral, calquera tipo, o sea, detecta a presencia de calquera tipo de dependencia, e no caso da normal bivariante, onde Pearson, se recordades, xa caracterizaba a independencia, o que nos di esta desigualdade é que a correlación de distancias conserva hasta certo punto as boas propiedades da correlación de Pearson en ese caso. Ben, temos a nosa magnitude teórica, entón, pero nós temos que estimala sobre as observacións de x e as observacións de y. Si necesitamos un estadístico empírico. Entón, non me vou a meter en detalles de como se obtén, simplemente que saibades que se obtén a partir da matriz de distancias entre observacións, doblemente centrada. Esta sería a fórmula
para obter o estimador do cadrado da covarianza de distancias, v cadrado, e a partir deste estimador v cadrado podemos obter o estimador da correlación de distancias. Para facer isto en R, pois existe un paquete que se chama o paquete Energy que está preparado para implementar estas ferramentas. Así, para obter, por exemplo, o estimador v cadrado, podemos ou ben implementar a fórmula que vos comentaba na diapositiva anterior ou usar ben esta comando de aquí ou este comando de aquí. E só con eso xa obtemos o noso estimador. E para o cálculo directo da correlación de distancias, bastaría con poñer de cor o noso vector ou matriz de observacións de X e o noso vector ou matriz de observacións de Y, porque recordade que agora tanto X como Y poden ser multidimensionais. Ben, vamos a ver como funcionan sobre os casos presentados inicialmente. Entón, neste caso de independencia, víamos que a correlación de Pearson valía 0 e a correlación de distancias vale 0,15. Que pasa aquí? Como a correlación de distancias é capaz de captar dependencias que Pearson non pode captar, é moi difícil que chegue a valer 0 a correlación de distancias empírica. De feito, o que observamos para o tamaño mostral que estamos traballando aquí é que os valores de en torno a 0,15 son os que se corresponden coas situacións de independencia. ¿Sí? Entón, o que esperamos é que se existe dependencia, esta magnitude, o noso R, tome un valor notablemente superior a 0,15. ¿Sí? E o que vemos é que, neste caso, onde hai unha correlación lineal positiva, toma un valor de 0,95, moi superior, e neste caso toma un valor de 0,62, ¿sí? Conforme esperado. Ben, vamos aos casos que non podíamos resolver empregando a correlación de Pearson. Entón, neste caso de dependencia xeral, víamos que Pearson apenas era capaz de captar a presencia de dependencia, mentras que a correlación de distancias parece bastante máis capaz, ¿sí? Con un valor de 0,52. Nos casos multidimensionais, pois este sería un caso no cal hai independencia, ¿sí? A nosa variable I non depende nin de x1 nin de x2, con Pearson nin siquiera podemos obter un valor numérico, nin bo nin mal, e a nosa correlación de distancias tomaría un valor de 0,19, bastante preto do 0,15, ¿sí? Se nos vamos a un caso onde sí que hai dependencia, vemos que a correlación de distancias toma un valor de 0,34, o que, pode suxerir que sí que está captando a existencia de dependencia, e se nos vamos ao relacións individuais de I con cada unha das componentes, vemos que é perfectamente capaz de captar esta relación non lineal de aquí. E por último, quería poñervos un caso de alta dimensión, que son casos nos cales a variable X ten tantas dimensiones ou máis que o tamaño mostral. Creo que son situacións que se suelen dar, por exemplo, en xenética, onde se cadra hai mostras de 200 individuos para analizar 10.000 xenes, ou unha cousa así. ¿Sí? Nos vamos a simular un escenario donde X ten dimensión 110 e temos tamaño mostral 100. E vamos a simular un escenario no cal hai dependencia lineal entre Y e cada unha das componentes de X. Ben, e o que vemos é que globalmente, como decíamos, con Pearson nin siquiera podemos obter ningún valor, mentras que ca correlación de distancias, con un valor de 0,43, pois parece que sí que capta a existencia de dependencia. Pero é que individualmente, claro, hai dependencia lineal, Pearson debería ser capaz de captar a dependencia de Y con cada unha destas covariables e tamén a correlación de distancias. Pero que pasa? Que Y é igual a, por exemplo, dependencia entre Y e X1. Y é igual a X1 máis outros 109 sumandos máis un erro. Entón, ese efecto como que se queda moi diluído, é difícil detectalo individualmente. Ben, e claro, alguén me pode decir, bueno, xa María, pero que ti me estás dicindo, vale, probaches, e entonces 0,15 é un valor baixo, e iso é independencia, e 0,5 é que sí que detecta a dependencia, e vale, estás me razonando porque o interpretas así, pero estás interpretando a ollo. Hai algunha maneira rigurosa de saber se a correlación de distancias realmente é capaz de captar calquera relación de dependencia? Pois sí, e é plantexando un test de independencia. Entón, no test de independencia vamos a plantexar na hipótesis nula a hipótesis de independencia, vamos a construílo basado no estimador V cadrado, e pódese calibrar de dúas maneiras, ben con resultados asintóticos ou ben como test de permutacións. Do que vou a falar eu do test de permutacións, non sei como... Vale. Nada, simplemente non vou entrar en detalles de como se calibra o test de permutacións, simplemente que saibades que o estadístico basase en V cadrado, non é exactamente V cadrado, pero bueno. Entonces vos colledes as vosas mostras, calculades o voso V cadrado,
Despois, desordenades a vosa mostra, que é o que se chama unha, bueno, remostra, podes chamar, digamos, e volvedes a calcular o V cadrado. Volvedes a desordenala e o volvedes a calcular. Facedes eso varias veces, B veces, e con eso somos capaces de obter un p-valor para decidir se se rexeita ou non a hipótesis de independencia. Entón, como se implementaría en R? Pois moi sinxelo, tamén con esta función do paquete energy, simplemente de coptest, o voso vector ou matriz de observacións de X, o voso vector ou matriz de observacións de Y, e o número de repeticións, digamos, de remostras que queredes que faga o test. Se nos situamos, por exemplo, neste contexto de aquí, de independencia, pois, para darvos un exemplo do que sairía da saída deste test, pois o resultado sería este que vemos aquí, onde vemos que con este p-valor pois non se pode descartar a hipótese de independencia. Sí, en principio, asumiríamos independencia, o sea que vemos que acerta na súa conclusión. Ben, simplemente apliquei este test sobre todos os escenarios que planteei ao largo da presentación e podemos decir que acerta en todos. Sí? Entón, en principio, podemos concluir pois, que o test basado en correlación de distancias é capaz de detectar a existencia de calquera tipo de dependencia. Unha breve indicación de que tamén se pode utilizar para detectar dependencias dentro da covariable, que neso non me metín, pero tamén se pode utilizar. E, nada, para resumir, pois vimos o coeficiente de correlación de Pearson, que seguro que moitos xa o coñecíades, vimos os problemas que tiñan, vimos dúas propostas de Kendall e Spearman que resolven o problema da robustez e melloran un pouco o ámbito de aplicación, sí, caracterizando relacións monótonas, e despois vimos a correlación de distancias, que vemos que resolve os problemas de Pearson e que é moi fácil de implementar con axuda do paquete Energy. Actualmente, a partir desta idea, esta é pois, a idea moi simplificada e estánse desenvolvendo aplicacións en ámbitos concretos. Por exemplo, eu pois, traballo no ámbito, bueno, estou estudiando as aplicacións ao ámbito de análisis de supervivencia. E nada, simplemente eso, que entendades a idea intuitiva da correlación de distancias, que vexades que é fácil de implementar en R e espero que vos poda ser de utilidade nos vosos ámbitos de investigación. Gracias. Ola. Hola. Para empezar, moi boa charla, moi ben explicada e ademais notase o esforzo para preparala ad hoc para a audiencia desta xornada, así que moitas grazas. Quería preguntarche algo que me preguntan a min sempre que falo de correlación de distancias. O tempo de computación é unha dor. Ti estás utilizando para esta charla, porque supoño que dá igual, o paquete de Maria Rich, entendo, o Energy. Sí. Que alternativas son, segundo ti, mellores en canto a tempos de computación ou é que nas aplicacións que ti fas ou farás tampouco é un problema que te plantees? A ver, eu de momento non me metín a facer simulacións grandes, entonces de momento os tempos de computación que estou tendo son máis ou menos asumibles. A ver, é que aquí, claro, parece que a correlación de distancias é só ventaxas, pero ten un problema que son os tempos de computación, así que con moitos datos como que lle pode levar moito tempo calcular. Dentro do paquete de Energy hai algunhas funcións, sobre todo cando as variables son unidimensionais, que están un poquinho optimizadas e tal. Despois, eu non... Eso, como tampouco me metín aínda a facer simulacións grandes, de momento non conozo ningún paquete alternativo para que sexa máis rápido, non podo axudarte aí. Seguro que sabes ti mellor. Non, a verdade é que non, era por se ti descubriras máis rápido que a mí. Vale. Bueno, pues damos por finalizada esta sesión de toda la mañana y agradecemos a todos los